para este aninovo e para este fin de ano entramos a coñecer un pouco esas propostas que temos para estas datas por parte de Xoán Quimeixeiras. Bueno, pois mirade, vamos a ver. Non traigo recetas, non veño con recetas, non, porque é tontería decir unha receita e poñerse como un blog, anotar 100 gramos de tal, non sei que. Entón sí que fago, que eso interesa moito. Sabes que estou dando un obradoiro na Praza de Abastos de Vila García, e chamarme do Concello, e ainda onte de que quedaron tan contentos, un sin de chendo, cada vez máis xente e tal, e agora mesmo hasta medio vai se me das más, os xoves ás 11:30, e xa teño tanta xente que... Entonces, vou con eso de propostas porque cando faz os directos estes, o que non está riendo dunha tele, dunha cámara ou tal, non? E que aí o que dis, todo se escoita e todo se fa, se hai fallo, todo se proba, se está mal se di, e se non ten sal tamén se di, non? Entón é o bonito do directo, non? De cociñar en directo e demais. E por eso digo das propostas, e vou dicirmos pois, a mesma proposta que lle dixe a ele. Normalmente, hai que empezar por unha cousa que hai que empezar a falar, xa. Quen escoita estes programas, estes maravillosos programas, este maravilloso programa que faz ti, porque non hai, ahora mesmo non se me ocurre ningún outro en Galicia gastronómico co mesmo interese co que podes ofrecer ti, José Manuel García, con Comer e Falar, non? Ao longo de todos estes anos. Normalmente o receptor destes programas é xente que lle gusta a gastronomía, gustalle comer e normalmente gustalle cociñar, polo tanto vai a ser claro, o que vai a poñer diante, claro, que está aquí vai a ser o pringao que vai a estar, ou a pringada, entre comillas, que vai a estar ali. Así que eu penso que fai falta de unha vez que haya un nome, alguén que diga, non vos preocupedes, joder, abrir unhas latas de conservas, que demos unhas latas que están cojonudas, sobre todo para a proposta de fin de ano, en donde, como di Cruzat, como coincide moita xente, ao mellor dedícase máis a petiscar que a verdadeiramente cenar, que mesa, mantel, elegancia, non? Casi un pouco máis de brindar, de acabouse o ano, de como lle foi aquel, como tal, de falar, e de vez en cando meter un petisco na boca, ou estar con unha anécdota mentre estás falando. Non se estamos falando xa de encher os estómagos, non de falar. Entonces, propostas, latas e encurtidos, vamos a tirar por aí. Facer ca horta cunha pipirrana, cunha ensalada, podemos facer unhas salsas increíbles, tanto sexan de yogur, como usar o mesmo líquido da lata dunhos mexillóns en escabeche, que como é fin de ano vamos a gastar eses 3 euros por riba, en vez de mercar a lata de 2 euros, vamos a mercar a de 7 euros, e vamos a dar esa calidade, a vamos a acompañar de o único que podemos facer o mellor para ter feito é unha pipirrana, e poñer unha pipirrana en base. Eso, por exemplo, en base de encurtidos e demais. Podemos facer o típico pastel de marisco que podemos ter o día anterior, co marisco incluso que nos sobrou, con esas volandeiras, que non temos suficientes como para dar de comer a 10 persoas, non? Pero sí que con 10 volandeiras e con ese anaquiño que temos así pequeno e tal, podemos facer ese pastel que sí que podemos repartir entre 20 persoas, non? Ese pastel de marisco que jamás pasará de moda. A ver, Cruzat, Xanqui, permíteme unha cousa, isto xa vai, meto a cuña aí por medio. Por favor. Antes de entrar cos viños e tal, de facer un monográfico de viños ou tal e cual, por que non collemos e decimos, efectivamente, oye, que vamos a cociñar? Pois mentras cociñamos, a miña proposta é largarlle unha manzanilla. Vale? Unha manzanilla. Mentras estamos tal, porque o cociñeiro tamén ten que disfrutar un pouquinho. Estou totalmente de acordo contigo. Entón, a miña proposta de arrancar destas datas de festas e de comidas familiares e demais, é arrancar cunha manzanilla, por exemplo esta, vale? Isto, bueno, é difícil de conseguir, pero bueno, outra parecida e tal. Para cando? Para cando esteamos a cociñar. Este é o viño po cociñeiro. Vale. Aí está, importante. E que despois, efectivamente, xa para xente tal, con esas latas que mencionabas, eses encurtidos, por que non lle largamos? A ver, o vinagre da lata é peliagudo, claro. Dos encurtidos con que a manzanilla podería ir, tal e cual. Pero si vamos a algo que non leve tanto vinagre, mira, un rosadito. Vamos a empezar con un rosa.
en este caso da zona da Ribeira Sacra, que non de o Ribeira Sacra, zona da Ribeira Sacra, claro. Un sílice rosado. Por que non? Ahora toca che seguir, que as comidas xa sacarei eu. Porque vamos a efectivamente. Vale? Eu deixo tanto vos... de comer como de beber abondo delas. Eu deixo vos manga ancha que fagades eso, unha intente... No, gústame que faga isto, además, porque estou saboreando, estou abrindo a lata de mexilo, estou facendo pipirrana e estou tomando. Claro. Estás tomando fino aí, tamén, non? E que ademais, dime se me equivoco, machiño, pero é dos momentos que máis se disfruta un viño, tamén. É dos momentos onde máis se paladea. Porque a soledade do cociñeiro, cando estás con ese viño e demais, é cando fai que, joder, incluso ás veces non te pide, porque moitas veces metemos un petisco para poder apagalo, moitas veces te apetece disfrutar dese viño e non meterlle nada, sabes, sino que siga aí producindo os seus sabores no teu paladar, ¿no? E estás aí na cociña, é o teu momento, atento que cociña, é o teu momento que disfrutas co que che gusta da cociña, vale? Sí. O que non disfrute, que non unha faga, claro. E despois estás disfrutando con eso que te gusta, que é cociña, pero tamén co viño, e estás ti, co produto aí, disfrutando. Pois veña, Xoaquín, dalle porque nos quedan 10 minutos e non quero que quede nada no tinteiro. Dalle. Sigue interrumpindo, por favor. Efectivamente. Bueno, é que teño aquí como varias cousas. Mira, por exemplo, unha cousa que fago moito e que se debería de facer é aproveitar toda esa carne que nos sobra de Noiteboa, de Noiteboa, do Nadal, non? Eu moitas veces o que fago, na miña casa casi sempre hai cordeiro. Un Noiteboa, un Nadal hai cordeiro, non? E nunca se merca o cordeiro xusto. Eso de mercar isto, xa miro, non? Para o que vai a tenda a mercar, olvidadevos de comprar as chuletillas de cordeiro, por favor, porque vades pagar un dineral por elas. Mercade medio cordeiro enteiro, e depois facede con el, porque vai salir moitísimo mellor de prezo. Vades ter aí, e se non é pase día, se conxela, e para outro día. Con esas obras, podemos facer os clásicas empanadillas, que ahora mismo hai empanadillas que se fan dun xeito triangular, meténdolle un pouco de froito seco, por exemplo, e atrás fixen unhas de cordeiro asado con castañas, que estaban impresionantes, coño. E para aí temos outro petisco máis, en onde podemos manter o frío ou quente, tanto se echa o forro e máis. Os escabeches, pensamos tamén nos escabeches cando facemos este polo que nos sobra en Noiteboa, no Nadal, ou ese pavo. Vosotros sabedes o que é escabechar un pavo con unhas verdurillas, que cousa tan rica, e o temos aí en frío, que conxunto do pan galego que temos maravilloso, que dá igual que sexa norte, sur, este ou oeste, dá igual o concello, que vamos ter un pan de cojonudo. Eses escabeches para mollar aí tamén nos solucionan esa festa de fin de ano, non? Que non deixeres de facelo, porque incluso moitas veces vades tirar máis pola verdura que polo escabeche. Bueno, que me dis? Tens algo que decir como cabra? Sí, vamos aí. A ver, hai unha parte que sería clásica, non sei se estabas guardando algo máis de carne para máis adiante ou non. Teño aquí máis carne, sí. Vale. Pois eu para mencionabas a ti aí esas empanadillas con ese cordeiro que sobrou do día anterior, tal e cual. Eu me iría xa algo tipo... A verdad que non o teño aquí, vale? Eso xurdeume agora na cabeza, e por que non lle largamos xa tamén da zona de Ribeira Sacra, vamos a seguir con elo, vale? Unha bastarda, un viño feito con unha bastarda, por exemplo, a bastarda de Fedellos do Couto, vale? Xa vamos cun viño que ten estrutura e tal, pero non é madeiroso. A madeira vamos a deixar para a xente con clásicos tamén, o vou dicir, no seu momento, vale? Por exemplo, vamos por aí. Pos escabeche xa mo pos máis difícil. Aí é a parte moi dura para un viño. Ese rosado que usa non iría moi ben cos escabeches. O escabeche o problema que ten é o vinagre. E o vinagre e o viño levanse mal. Sí, claro. Entón, para min un viño que sí que pode aguantar un escabeche moi ben son os tamén volvemos a Jerez, pero en vez de ir ás manzanillas e tal, vamos a algo xa que ten máis chicha como os amontillados, unha cousa así. Un reserva que ten un conservativo. Perfecto para os escabeches e para as alcachofas. Bueno, Xoaquín, vaitenos a algún dos platos principais, porque nos quedan 5 minutos, non quero que nos quede nada. Vamos aí. Dinos. Vale, pois vou a seguir cas obras de peixes e demais, non? Porque pode ser de abadexo, de pescada, que hai moitísima pescada.
pero facer unhos rolos de pescada envoltos, poden ser incluso canelóns ou incluso envoltos en xamón unha veluté que pode ser de mexillón. Da cousa, non hai cousa máis rica que mesturar unha pescada, un peixe branco con unha veluté de mexillón. Tiramos por aí e tamén podemos ter esa especie de canelóns que podemos facer, tanto seja de pasta como de xamón cocido, que eu fago que non poden faltar, e podemos presentalo de xeito individual con plato ou en forma de petiscos, cortando transversal e poñéndos de pé, non? Tamén, bueno, changurro, o changurro de boi, que non poda faltar tamén, o de boi ou de centola. Non, digo de boi porque o boi sempre está máis asequible. Outro día estaba pasando a 17 pavos o kilo de boi, un precio moi bon, era un boi de kilo por 17 euros, eu saquei aí tallada, estaba petado, e saquei para darlle comer a 10 persoas, para que petiscaran 10 persoas. Cebolilla, un pouquiño de allo, un pouquiño de xamón, un pouquiño de un viño bon amontillado, quedalle moi ben, 4 pingas de amontillado nese changurro. Por outro lado, hai xente que lle bota coñá, flambear e demais. Pero é unha proposta tamén ideal, non? Pues para eso, un solo bicho poder dar de comer a 6 persoas. Para o que acabas de mencionar, o peixe para ese changurro, o boi. Mira, teño aquí tres viños. Arranquimos con esto. Vale, esto é un viño da zona de Negueira de Muñiz, ¿vale? De Pieira, elaborado con uva branco lexítimo, branca do país, nesa zona, a miña chamase Raposo. Este é un viño dunha pequena adega, bueno, en Negueira son 2 adegas, as que hai, de momento, hai outra en proxecto, elaborado eso, isto está en barrica, que xa ten un pouquinho máis de corpo, de estrutura, pero conserva a súa aromática. Despois que podemos ir? Un clásico, vamos a ir un clásico, como son os... Isto non é cava, que os saibades, isto é corpinat. Pero vamos a decir que é un cavita, é un cava, pero un cava bo. Daqui dun amigo meu de Celleras Pardas, vale? Que acaba de sacar a súa primeira añada que sacou dun espumante, non? Oye, tamén barro para casa, para esa centoliña, como cabras, vamos a ter unhas cabitas marelas, que é un albariño pasado por barrica, vale? Creo que vamos indo ben, creo que estamos facendo unha boa combinación de viños e comida para estas datas. Rapaces, nos quedan 2 minutos. Unha proposta rápida de carne e outra de postre, Xoanqui. De postre, na miña casa eu sempre tiro polos postres típicos do Nadal, non? Pero suavizar se pode facer un xao de turrón que é doadísimo de facer. Doadísimo, un xao de turrón que penso que os xaos, despois de tanta leria e de tanto viño, é algo que suaviza, non? Postres que sexan moi afrutados, que sexan fríos, máis que quentes, non? Normalmente estas datas se caracterizan porque teñen un salado moi potente, peixes, mariscos, tal, moita sal. E depois ao final sempre se agradece algo máis fresquillo. E o fresquido o dá o xeado, e máis o dá a froita fresca. Entón tiramos por aí. Aí está, proposta... Un doce de lexítimo. Vale, na zona de Betanzos é un viño doce elaborado con branco lexito tamén, branco lexítimo, que encaixa moi ben. E se vos é un pouco difícil de atopar porque é unha produción moi pequena, pois un moscatel. Claro. O amigo Primitivo Collantes. Rapaces, mira... non se me olvide o clásico. Vamos a meter un Rioja clásico bello para que non saiba moito a madeira con esa carne tradicional. Aí estamos. Bueno, rapaces, non nos queda tempo para máis, de verdade. José Cruzat, compañeiro, moitas gracias, de verdade. Felices festas, Pasadeos todos felices. Alegro de verte, Josete, Cruzat. De verdade que me alegro moito de verte, tío. Hai que volver a xuntarse. Xoanqui, grazas de corazón, como sempre, compañeiro. Moita forza, moita forza. Moitas gracias. E a todos e todas vos, grazas unha vez máis. Voltamos todavía ao último programa do ano, pero de verdade que colaborades así a gusto e con xente como a vos tamén. Os saúdo de Xosé Manuel García. Disfrutade destas festas. Feliz Navidad a todos. Grazas. Chao.